Que se pode arriscar no panorama do conflicto en Colombia tras a morte do máximo líder da guerrilla das FARC, das Forzas Armadas Revolucionarias de Colombia, Alfonso Cano, ocurrido o pasado 4 de novembro. A primeira lectura é un evidente descabezamento da cúpula política e militar das FARC, un escenario que pode abrir a diversas desercións e unha posible desmoralización da guerrilla con maior perdurabilidade dentro do escenario latinoamericano con máis de 40 anos de actividade guerrilleira e principalmente deixa un escenario completamente aberto para calquera tipo de posibilidade de negociación ou incluso de intensificación da guerra contra o Estado colombiano e principalmente contra as Forzas Armadas colombianas, un escenario que a curto e mediano prazo posibilitaría unha derrota material e militar para as FARC nos próximos tempos. En segundo lugar, un evidente triunfo para o actual presidente Juan Manuel Santos, herdeiro da política do seu predecesor, expresidente Álvaro Uribe, e que evidencia un reforzamento da seguridade militar do Estado colombiano e das súas principais institucións políticas para buscar unha solución completamente militar da derrota das FARC dentro do escenario do conflito e abrir a posibilidade de que a súa rendición permita unha solución negociada. Unha terceira lectura abre un escenario completamente incerto debido a que as recentes desaparicións físicas dos principais líderes da FARC desde o abatemento do seu número 2, Raúl Reyes, a comezos de 2008 durante unha incursión militar do exército colombiano en Ecuador e posteriormente a morte por razóns naturais do líder histórico da FARC, Manuel Marulanda, e no 2010 principalmente un golpe táctico sumamente estratégico do exército colombiano tras abatir a Rafael Briceño, alias Mono Jojoy, principal instigador e xefe militar das FARC, evidencia que o debilitamento da guerrilla colombiana e a súa nova dirección, moi probablemente dirixida polo seu negociador principal, Iván Márquez, e o comandante alias Timoshenko, poden abrir a posibilidade dunha nova faciana das FARC, posiblemente moito máis orientada cara a unha negociación e unha rendición a mediano e longo prazo, con obviamente diversas prerrogativas como a amnistía para moitos dos comandantes e líderes guerrilleiros. Está claro que a situación para as FARC é completamente difícil. Incluso dentro do escenario político colombiano pode albiscarse unha posibilidade de presión por parte da esquerda cara a unha negociación moito máis amplia agora que os principais xefes da FARC xa non están en primeira liña e hai que tomar en conta as recentes eleccións municipais en Colombia e principalmente o triunfo na capital Bogotá por maioría absoluta do esquerdista Polo Democrático baixo o liderado de Gustavo Petro. Aquí ábrese un escenario que pode ser unha alternativa interesante para albiscar unha solución negociada ao prolongado conflito colombiano tras moitos anos de predominio da dereita encabezada por Uribe e agora continuada polo presidente Santos, que pode abrir perspectivas moi interesantes para a solución do conflito colombiano. En todo caso, a morte de Alfonso Cano a través dunha incursión militar por parte do exército colombiano confirma o paulatino e progresivo debilitamento da FARC dentro do escenario colombiano e abrirá unha nova posibilidade de negociación toda vez que o goberno de Santos estea disposto a abrir este tipo de canais de contactos cos novos membros da FARC dunha guerrilla que neste momento, baixo a súa dirección por vez primeira, atopa dous personaxes que non teñen que ver esencialmente co curso da guerra, no meu caso de Iván Márquez e do comandante Timoshenko. O momento, por tanto, luce clave para albiscar a posibilidade dunha negociación política en Colombia, aínda que é moi probable que a curto prazo a morte de Cano conlleve algún tipo de intensificación dos combates e dos ataques por parte da guerrilla da FARC contra diversos puntos do exército colombiano. O momento, por tanto, moi complexo, pero que pode ser de alguna forma aproveitable para buscar unha negociación política ao conflito que máis prolongación ten no tempo en América Latina.